que poden ser, como digo, na viña, poden ser nas bodegas e poden ser no momento... Vamos a vendimia. Este año empezamos vendimia y tenemos 8.200.000. Realmente as bodegas pois teñen coñecemento, pero tamén poden ser controles aleatorios, controles sin... Y este plan de inspección es mucho más contundente en el sentido... 8,6, con lo cual esto, bueno, pues al final, frente a los... Complementar ese traballo das denominacións de orixe. Dende o día de hoxe... Sí, yo creo que básicamente la complementación se produce en el sentido de que el Consejo Regulador tiene una labor y yo creo que la vendimia va a ser buena en, como decía el consejero, ¿no? En cuanto a los viticultores y los agricultores en Será. Si é certo que choveu no momento, choveu... Un verano atípico, y supone que es un verano de consumo, habitualmente de consumo de vino. Se está empezando a vendima e o que nos están trasladando vai ser unha boa colleita de cantidade e moi boa. Desde el punto de vista de la calificación no es muy importante. Otra cosa es que podredumbre e nos agardamos unha colleita moi satisfactoria en cuanto... pero hay que tener en cuenta además que esta campaña... Os nosos viños que se diferencian precisamente pola súa calidade fan necesario tamén que haxa un control desa calidade, un control do respecto ás normas e, dende logo, dende a Consellería de Medio Rural, queremos facer un apoio claro a ese control. Facemos un investimento de 180.000 euros, é o segundo ano consecutivo no que temos esta cobertura que lle damos a todos os consellos reguladores das denominacións de orixe vitivinícolas. Vamos a contar con 15 persoas que van a facer este control. Repito, e vou ser moi insistente en cualquiera pregunta que se me faga, sempre complementando o que fan de xeito magnífico as denominacións de orixe galegas. O que buscamos é facer ese apoio e, en definitiva, o que pretendemos, como non pode ser de outro xeito, é garantir a calidade extraordinaria que teñen os nosos viños. Nos traballamos xunto coas denominacións de orixe nas cuestións que se teñen que facer en vendimia, que é a verificación de aspectos como pode ser a entrada de uva nas bodegas, a procedencia desa uva, por suposto que a uva sexa dos viticultores e das parcelas que están inscritas no Consello Regulador e que se respeten as producións máximas, que son tamén unha garantía desa calidade. En definitiva, traballamos a prol dun sector que nos dá, teño que dicilo como Conselleiro de Medio Rural, moitas alegrías dende o punto de vista de trasladar cara ao mundo o nome de Galicia, o nome de Galicia unido á calidade. Falamos dunha facturación de máis de 200 millóns de euros e falamos, en definitiva, dun sector moi importante en comarcas do noso territorio que, ademais, están moi ligadas ao mundo do viño. E é un sector moi importante porque agrupa máis de 13.000 viticultores a máis de 450 bodegas, 400 prácticamente 80 bodegas, e ademais fai territorio nas comarcas nas que se sitúa. Cualquiera de nós, cando se fala de Rías Baixas, ademais de falar de turismo, falamos tamén de viño, pero podemos facelo o mismo no Ribeiro, na Ribeira Sacra, en Monterrey, en Valdeorras, en cualquiera desas comarcas. Conscientes desa importancia, este plan de control, que, como digo, faise por segundo ano, se enmarca tamén dentro da estrategia de dinamización do sector vitivinícola galego, no que estamos a traballar conxuntamente Consellería de Medio Rural, Consellería de Economía e Consellería de Turismo, xunto coas denominacións de orixe, para darlle ao viño ese papel protagonista, recoñecer ese papel protagonista que ten no apoio e no desenvolvemento dos territorios das comarcas vitivinícolas. En definitiva, hoxe, o que trasladamos é que xa comenzada a vendimia nalgúnas denominacións, me decía antes o presidente do Consello Regulador que aquí xa se está vendimiando, se espera unha vendimia extraordinaria en cuanto a calidade, vai ser unha boa vendimia de cantidade, e nós aquí o que vimos é a complementar o traballo que xa fan extraordinariamente as denominacións de orixe galegas, que é o control desa calidade, o control de todos os aspectos que teñen que ser controlados no ámbito da vendimia, en concreto deste ano 2020.